fin de semana, mañá, concretamente, os xareiros do Racing de Ferrol teñen unha cita aí co seu equipo nese derbi, pero especialmente Álvaro, que é o protagonista da nosa seguinte historia. Verán, Álvaro é un cativo que é cego e non se perde nin un encontro do seu equipo, que sigue todas as xogadas, todo o que aconteza no ese terreo de xogo a través do son. Vexan. Hai historias que non precisan imaxes para emocionarnos. Hoxe Álvaro demóstranos que a paixón polo fútbol non ten límites. Álvaro, ti que é o que máis che gusta? O fútbol, eu xogo con fútbol, eu durmo con fútbol, eu hago todo co fútbol. Noemi, cal foi o primeiro xoguete de Álvaro? Pois o primeiro xoguete de Álvaro foi unha pelota sensorial que nos recomendou a súa fisioterapeuta e aí cando aínda non tiña un aniño foi cando empezamos a ver a paixón que el sentía polo fútbol. O fútbol para ti é a túa vida. Exacto, non lo dudo, Un día de agosto naceu Álvaro e bueno, naceu con toda a ilusión del mundo e bueno, nos deron a noticia pois que nos cambiou a vida. Naceu con un glaucoma congénito, problema no nervio óptico, unha malformación. Con 9 días o tuvimos que levar a Madrid a operar, pois imagínate, foi moi duro. O día a día nos dimos conta de que Álvaro era un neno especial, pero non só por a súa enfermidade, senón por como é el. É un neno que é vida, é luz. E o fútbol pois foi o puente que parece que fixo que realmente pois fora o neno máis feliz do mundo. A ver, Álvaro, a min contarme que tes unha cómplice que xoga aquí contigo ao fútbol todos os días. Pois sí, xoga comigo ao fútbol, ao FIFA todos os días, eu sempre mo elijo Racing e a veces elijo Madrid. Todos los días que entrena voy a verlo y lo animo, y a los partidos. E ti cando xogas ao fútbol, que sentes? Pues no sabría decírtelo, la verdad. O sea, me da igual lo demás. Yo estoy centrado en lo que tengo que hacer. Lo que está atrás mía, me da igual. Lo que me importa es dónde está el balón. Contoume un paxariño, Álvaro, que ti comezaches escoitando os partidos na malata da voz de papi. O meu pai retransmitía na Radio Galega. Sale a posibilidade de colaborar coa Radio Galega como analista dos partidos do Racing na Malata, e ele podía explicar mellor que ninguén o que estaba pasando no campo. Collía un MP3, iba a mi sitio, me sentaba e escoitaba. 9 operacións que levamos xa, e como foi a recuperación desa última operación? Pois a recuperación foi unha recuperación lenta, foi unha recuperación que levou uns meses e por fin na última revisión lle fixo o seu doutor a pregunta que tiña pendente, se podía xogar ao fútbol. Lle dixo que sí. O único que lle pediu o seu doutor era que xogase coas súas gafiñas de seguridade. Empezou a saltar na consulta e así empezou todo. E aquí estamos que fan a máxia, os entrenadores de Álvaro. Axuda incondicional, non? Sí, señor, pues estamos aquí para animalo e no que podamos. Porque é moi fácil entrenalo. Nos anima máis el a nós que nos a el. Noemi, pero no fútbol non todo foi bonito. Efectivamente, o ano pasado el xogaba nun equipo e este verán nos comunicaron a decisión que non querían seguir entrenando a Álvaro pola súa discapacidade. É unha injusticia, foi un golpe moi duro, xa a decisión era firme. Tivemos a sorte que os dous entrenadores que tes aquí a carón foronse con Álvaro e unhos amiguiños. Nos como pais só temos que darlle as armas para que o neno sea feliz. Eu que quero é que faga amigos, que os valores do deporte se cumplan completamente co fútbol e que el sexa o neno o máis feliz do mundo e o fútbol lle dá esa felicidade. Buah. Que historia a de Álvaro, que eso é amor de pai, es un fillo maravilloso que estamos aquí todos emocionados, Sí, demostra que primeiro que a xente de Ferrol é de outra pasta, que somos de botarnos para diante. E a mágoa é que o Racing non está indo demasiado ben, Álvaro. É verdade que este ano non acabamos de atinar ben coa portería dos contrarios, pero bueno, a esperanza ainda queda e hai que loitar, non? Que ás veces as porterías móvense, eche como a columna que teño no garaxe. De vez en cando, mira que estás en el... ¡Bum! Digo, xa se moveu. Gloria, estabas emocionada, vendo a reportaxe. Estaba emocionada, estaba, como estou sempre, cabreada, por decirlo de alguna maneira, non? Porque que equipo lle dixo ese neno que non podía entrenar? Con que cuajo? Que pensan? Que van a ganar a Liga? Que colleu un grupo de rapaces e dixo... Carretera, vai. Pero vamos... Que non pode ser que... Quen decidiu eso? Que non pode ser que o feito de que o neno... Ademais, a excusa é que o neno ten unha discapacidade, entón xa hai que apartalo. Xa non pode seguir entrenando, Pero que estamos xa non pode aquí? seguir xogando. Xusto. En que estamos aquí? É que non podo comprender... O que eu invirto en deporte
é solo para os que teñen todas as capacidades. Non, querido, Que non é así, o para deporte iso. ten que ser inclusivo. Vamos. Pero bueno, que maravilla ademais ese pai, demostra como comezou narrando o valor da radio galega cando fai estas cousas. Este orgullo que me acaba de Digo, entrar menos mal que acabamos ben, porque hoxe vimos a versión de Gloria non gustou. reivindicativa, non gustou. Sempre gusta, pero eu creo que vou meter unha fiada rápida. Veña. Porque como hai festa, pois se dou información que lle pode valer a xente. Veña, va. Claro, porque xa vimos que hai moito roubo, non? Igrexas, coches, entón que hai que ter cuidado de non deixar dentro deses sitios cosas que valgan cartos, ou ben poñer a Monchiño máis a Único, que son os bois grandes, a vixiar. Non deixar a bolsa da compra, porque está moi cara, sobre todo a carne de porco que se cría ceibe, que ten que estar rica cun chorriño de aceite de quiroga, unha cousa tola. Se non damos comprado esa carne tan boa, pois podemos comprar toda a verdura que se plantou aquí, porque a temos en Galicia, gracias a que os de Vigo montaron a Reconquista, que senón a mellor estaba todo en Francia a tal hora. Ai, leixo, non digo máis nada.